Este é un robot Amebot que ten unha estrutura na cal van conectadas dúas rodas e funciona mediante pilas. Ten unha placa de Arduino na que vai mediante este cable enchufada ás pilas. Tras esta breve explicación sobre como vai o noso robot, vamos a dar comezo cos retos. O Amebot ten 4 portos, nos cales no 1 e no 2 vai conectado o sensor ultrasonidos e no 3 e no 4 vai conectado o sensor sigueliñas. No primeiro reto tivemos que empregar o Ranger, un robot parecido a Amebot pero máis grande e que conta cunha coroa de LEDs. O obxectivo era convertir o robot nun coche de policía, é dicir, o Ranger tiña que avanzar a unha velocidade constante determinada mentres que a coroa superior de LEDs parpadeaba en azul, branco e vermello. Para iso tivemos que deseñar un programa no que, unha vez que se encendera o Amebot, este avanzaría un 80% da súa velocidade total e a coroa superior de LEDs parpadeara nas cores indicadas durante 0,1 segundos cada unha todo o tempo. No segundo reto, o robot debía viaxar a unha velocidade constante por un traxecto delimitado con dúas liñas negras e evitando os obstáculos do camiño. Neste caso, empregamos o Amebot e creamos un programa que, cando o Amebot se encendera, este avanzara a un 50% da súa velocidade total e o sensor de liñas conectado no porto 2 faría que sempre que detectara unha liña se apartara dela e o sensor de ultrasons conectado no porto 3 igual, sempre que detectara un obxecto diante súa esquivaría. No reto 3, o robot debía de seguir unha liña e evitar dous obstáculos. O primeiro deixando á dereita e o segundo á esquerda, pero sempre volvendo á liña negra. Para isto deseñamos un programa no que o Amebot segue a liña negra grazas ao sensor sigueliñas, conectado no porto 3, ata que se encontra co primeiro obstáculo, que debe esquivalo e deixalo ao lado dereito, e logo fai o mesmo que o segundo obstáculo, pero deixando á esquerda, e para iso empregamos o sensor de ultrasons. No último reto tiñamos que conseguir que o robot sacara para fora do círculo 4 obxetos, pero sen saírse. Para eso deseñamos un programa que sempre que o Amebot detectara un obxeto, se acercara a él e empuxara ata quitalo do círculo, pero sen saírse do mesmo, xa que vai retroceder e ir en busca de outro obxectivo. Grazas ao sensor de ultrasons, o Amebot vai cara aos obxetos que ten que apartar, e grazas ao sensor sigueliñas non sairá do círculo.